A todas e a todos desde este Concello de Budiña. Quero agradecer ao Consello da Cultura Galega a organización deste encontro, a memoria asologada da Veigas de Nostre e a Lama. Perdón, está cerca, pero é Veigas de Camba, exactamente. Veigas de Camba, sí. E a Lama creo que era unha única vivienda que pertenecía a Castelo do Val, a Campo de Cerros. Vale. Eu quero agradecer o traballo feito á presidenta Rosario Álvarez, a coordinadora Nieves Amado e Teresa Nieto, os participantes que van a participar, Carlos Xavier Ares, José María Pérez e Fernando Serulla, e a todos os asistentes, por suposto. Eu non me vou estender nada, darvos as gracias e dicirlle ao Consello a organización deste encontro, que estamos aquí para o que faga falta en vindeiras ocasións, participar, porque é de agradecer que se tiña a memoria moi presente dun pueblo como foi Veigas de Camba, que era un pequeno val onde confluían todos os ríos que eran da serra, era fértil e moi fermoso.